Ola, son unha Sousa e vou vos contar a historia de Ape con unha escaiola. Api un día estaba xogando o pilla-pilla fíxose pupi. Tuveron que chamar a ambulancia. Tuvo que quedarse alá 14 días. E despois tuve moita pena pola familia porque non podía vela, só podía vela polo móvil. Así que un día puido salir dali, pero tivo que ter unha escaiola, pero a él daballe igual. Aínda que tiña escaiola, podía xogar ao fútbol, ao aforcado, pero o médico díxolle que podía xogar a moitas cousas sin darlle ca outra perna. Xogou ao brilé, a carreiras de tiza, por fin chegou o día no que puido quitar a escaiola. Foi feliz e bailou o samba. Adeus, espero que leades moitos contos máis.